Por noveno ano consecutivo, a Feira do Libro volve a Rianxo, organizada pola Federación de Librarías de Galicia en colaboración coa Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o propio Concello rianxeiro. A feira prolongarase ata o vindeiro domingo. Esta mañá tiña lugar a súa inauguración oficial no Campo de Arriba, un acto que contou coa presenza de distintas autoridades, entre elas o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, ou o responsable da área de Cultura da Deputación da Coruña, Xurxo Couto, así como o propio rexedor rianxeiro, Adolfo Muiños. Todos eles destacaron a importancia deste tipo de eventos para favorecer a reactivación do sector, o tempo que se fomenta o consumo, facendo tamén unha chamada a veciños e visitantes a acudir a ela para devolverlle aos escritores e libreiros o moito que fixeron por nós durante os meses de confinamento. Actuou de pregoeira oficial da feira a xornalista e escritora Vila García Monse Fajardo. Na súa intervención aludiu á súa nenez e os seus primeiros contactos cos libros, na imprenta celta do seu tío Antonio. Incidiu ademais na importancia da lectura e dos libros. Dádenos vida, comprade libros, abrídeos e a poder ser que sexan libros galegos, lograrán emocionarvos, facervos chorar, rir, aprender cousas, ás veces máis, ás veces menos, pero non o teñades en conta. Pasade páxina, dade outra volta e sempre haberá unha nova historia que o compense. Que vos atope felices na achega a esas 3 letras da fin que a min me toca poñer agora. Moitas grazas. Na feira de Rianxo participan un total de 6 librarías, entre elas varias da comarca. Tenemos muchas expectativas, es la primera vez que estamos en esta feria y estamos muy contentas. El público se ha ido acercando, nos está preguntando quiénes somos, qué tipo de libros traemos y estamos pues así, expectantes pero moi contentas. A previsión é que sea boa. Normalmente Rianxo é das mellores feiras pequenas, das mellores feiras. De momento acabamos de abrir as portas e espero que polo menos a xente se anime a visitarnos e que a feira discurra con normalidade e con moita afluencia de público. Ao longo dos próximos días pasarán pola feira máis dunha dúcia de autores e ilustradores para presentar os seus traballos e asinar exemplares. A de Rianxo é unha das 12 paradas da feira por distintas localidades galegas ata o vindeiro mes de agosto. Pero antes de marchar, unha recomendación lectora para aqueles que aínda non o teñen claro para este verán. Eu recomendaría o Flores de Ferro de María Rei Vilas, que está na editorial Galaxia, un libro moi bo, un libro que vai de 3 mulleres que retornan á aldea e, teñense que enfrentar ao pasado e ao presente e un pouco ao futuro, non? E uns diálogos maravillosos, a verdad que é unha novela que a min, me ten cautivado totalmente e que, é o meu libro de cabeceira para as feiras.